En que ano naciches? En que ano nacín? Sí. Ai, non, iso... O 19. O 19 No 1919. de julio, o 18 de julio do 19, sí. 18 de julio. Bueno. O sea que xa pasas dos 100. Xa pasas dos 100. Paso, Un cacho largo. estou cerca dos 107, A pouquiño. para julio. Pa julio. Pero xa non chego, Sí, hombre. Si é dormindo, que venha cando queira. Si chegas traigoche unha tarta Si, para celebralo. que non chego, Si, oh. Queres invitado, Vale. Como era o Val cando ti eras pequena? Como era o Val? Sí. Moi esclaviño, Moi moito, esclaviño. Había que traballar a terra, mas pedir monte para acabar, Para acabar. que non chegaba a terra. Claro. Había que ir á erva, había que ir ao río, había que ir ao lindeiro. Moito. Había moita esclavitud. Sí, claro, supoño. E non había, sí, que como era mía, do que se traballaba. Claro, Pero non era como hoxe, claro. E ti donde naciches? Onde nacín? Sí, Pois en Pradedo. En Pradedo. No Val, en Pradedo. E baixei, eu non me acordo de baixar nin de nacer ali. Xa. Sei-no, pero como dixeron, unha maneira unha neniña acaba de nacer cando baixamos. claro. E vivíamos xunto á casa da Roberto, mismo en frente ao baile da Roberto, mismo. Na casa dos de Caruncho, no? Nos Caruncho. Os Carunchos, Sí, sí. señor. Era meu papá Antonio de Caruncho. Ajá. Pois mellor menos ir a lindar as vacas. Xa de pequeniña. Xa de pequeniña, Ir a lindar, ir á erva con que puidera cargar. Xa. Pouquiño. Pouquiño, bueno, un pouquiño. E traballar como unha negra. Ibades á escola? Non, non nos había. mandaron á escola, non. A miña mañá maior non nos mandaron porque facíamos falta para traballar. Claro. Mandáronos un mes ou dous a unha hora ali a unha escola, un mes ou dous de noite. Ajá. De noite. E onde era a escola? Ali ao lado de Reverte. Claro, era a escola que había ali. Era a que había. E acordaste do profesor ou profesora? No. Acórdome don Javiel. Era don Javiel. Era bon ou era mal? Despois xa foron cambiando. Sí. Cando era, foi unha que lle chamaban doña Ramona, porque o fillo foi para a guerra. E o fillo foi para a guerra. E decíanlle, viva España, hombre! E el, con o puño cerrado, viva Rusia! E el, diga usted viva España, hombre, viva Rusia! E mataron-no. E dicía a madre, chamaban a doña Pepita, decía, mi hijo se murió por sus ideas. Sí, señor. Sí. E onde o mataron? Foi un dos fusilamentos que houve no Val ou non? Ai, non sei, non mataba. A saber. Onde coincidía? Onde o tiñan preso. Sí, claro. Bueno. Sería. E entonces, tempo para xogar tiñas pouco. Tiñas xogos para xogar. Ai, sí. Sí. Xogaban a saltar a corda, A corda. a roda, a chapa. E tiñades cancións. Xogaban as bolas. Aí sí, tamén había. Facíame unha bolsa de trapo para guardar as bolas. Bueno, a primeira que quitara a bola ganaba. Bueno, entón xogabas ás bolas,
a corda o que era fácil? A chapa, A chapa. Miña mai dicíame que a la facía... rueda de pan y canela, Eso también. bajo de burro, que se revide la... Que se caigan de culo. Non era así. Miña mai dicía que facían muñecas coas espijas do maízo. E logo facíame muñecas Claro. das espirras, facíame restras co pelo. Claro, e peináballes o... E facíamos tamén do melón pequeniño, facíamos os ollos e boca, o muñeco, E era a muñeca que había. era o que tiñamos. Ai, E non había naide que fixera de madeira. non, non había. Non había. Sabes que tiñamos tamén? Zancas. Ai, para Zancas. subirmos. Máis alto. Unhas varas con para poñer o pé e andar. Andabas. E xogabades os que eran as nenas veciñas, supoño, claro, os que andaban por ali cerca. Era o que había. Xa, claro. Era o que había daquela, non había outra. Bueno, entón na escola estuveche moi pouquiño, 2 meses, 3 meses. Ai, 3 non, 2, con Gabriel. 1 ou 2 Un ou dous. meses, 1 hora ou 2. Pouco, De noite. de noite. De día nada, había que traballar. E querías ir, gustábache. Home, sí que me gustaba, pero o meu nome vou no poñendo malamente, pero Bueno. sí vou no poñendo. Que comidas te acordas daquela De comer, entonces? Sí. ai, eu sempre me tocou de facer de comer. Ti eras a que facías? E facía moi bien, Sí. O caldo, decían os maquinistas cando iban mallar, porque daquela, cando eran as mallas, os 2 maquinistas, os dueños da máquina, iban comer dentro. Era a familia que mallaba unha cesta de pan de trigo e viño na eira. E dicían eles que era o caldo máis rico que Más rico. comían. Sí, ¿no? Na nosa casa, a mandaba o veciño, a mandaba outro. Ajá. En 3, que era o caldo máis rico que Que comían. comían. E quen iba de malla? Quen eran os que iban? Eran os de... había uns de Santa Margarita, verdad? Que tiñan unha máquina de malla. Sí, Eran eses. era Antón de Felgueira, Antón de se Felgueira. chamaba. Sí, señor. Teño algunha foto de él. Ai, sí, Sí. Despois enseñocha. tiña fillas Sí, e fillos, conociño 2. sí. Antón. E... Evangelino, Evangelino foi profesor. pero Tamén. estaba moi inútil. Sí, Que era estaba. niño non Sí, asía. estaba. Este era Evangelino cando era pequeniño. Ai, claro, Evangelino, daquela era saniño. Ves, e aquí xa estaba na silla de roda. Ai, Sí, verdad. señor, estes eran os fillos da palilla. Eran os irmáns da Paliña. Sí, eran os fillos todos. Evangelino, a ver... Evangelino non tuvo fillos, No, pero estes eran os fillos Ai, da palilla. ai, Julia, claro, esta. Evangelino. Evangelino e Pepe. Sí. Ai, mira, Julia, El que foi moza do meu home. Ai, foi moza do teu home. Ai, Ai, foi. sí. Evangelino casouse inútil xa. E Evangelino está aquí, velo. Ai, sí. Isto era un día de malla. Un día que foron de malla. Sí. Sí, ves que está aí con... Ai, ese é o trigo, sí. Eso é. Ai, Ves que mira. está por aí. Sí, Pois ese era o Evangelino. bueno, moi madre, bueno. Mallando. Pero esta é máis nova, Te Julia, Era esa, Julia. Julia coa pañoleta, Adelina Sí. co sombreiro, Balbina do Cádabo, Ai, mira ti. están aí mallando.
Pero esta foto é máis nova. Mallando. Era a máquina da malla desa familia. Volvemos. Ti eras a que facía de comer. Que facía de comer? Ti eras a que facías de comer sempre. Ai, casi O caldo sempre. riquísimo. Sí. E que máis facías? E facíase un día un riso, ou parcas cocidas, con carne ou con pescado. Non as facías na cociña? Ai, na lareira, logo, na lareira, facendo lume. Había que facer lume. Facendo lume, logo. Estaba máis rico, verdad? Estaba bueno, salíame ben, íbame salindo ben, Salindo ben. E despois íbame a levarlles a papá e a mamá ás terras de lá lonxe, que andaban sachando. E levabanlle a comida lá. Para que non perderan tempo. E comíame nun arredor, ao sombra dun salgueiro. E despois eles botaban ali a siesta. E íbame na praia a Campelo. Ali que comíamos, arrancábamos os capímeros da cadeira para a praia, para Campelo. Enquanto o papá e a mamá dormían a siesta. E íbamos, había que ir así a escapadas. A escapadas. Que despois había que traballar todo o día. Ai, sí. E facíades algunha comida especial? Nin nas Navidades? Sabes o que? Polas Navidades bacalao. Sí, sí. Sí. Pero polo carnaval, non había moito dulce. polo carnaval, carne de chino, que papá mataba o chino todos os anos polo carnaval. Claro. Claro. Sí, señor. Pero non había moito dulce. Que non había. Dulce, para comer. Bueno, na miña casa había pataca de pan de sobre sempre. Sí, sí, sí. Pero traballaba moi largo, tiña moita terra. Pero non había moitos postres. No, ai non, bueno. Non c'era como hoxe, non. Cambiou como cambiou o día máis a noite. Home, sí, claro. Agora teñen lavadoras. Ora hai de todo. E daquela había que lavar a má. Ai, sí. Oi, xa empezaba a chover. E eu, toda molladinha, botaba unha sábana por aquí encima e pasei lavando. Ao final había que lavar a sábana tamén. Claro. Chegaba a casa con a tina na cabeza e outra debaixo do brazo. E mollada encharcada. Enchoupadinha. Encharcadinha. E íbamos era para o inferno, moi lexos, Claro. E había que, ao mellor había lama no inverno. E había que saltar dunha pedra para outra, carjaninha, coa cabeza. Ai, mira. Íbamos ao Moinho, temos ido ao Moinho a Castro, Carradas. Tenho ido ao mercado a Xúbia, Carjaninha, a Ferrol, Carjaninha com pataca da Plaza de Baixo. Onde había unha muralla, pousábamos e facíamos o molido. Mira, daquela era esclavitud, Acórdame do Moinho de Florencio. Do de Florencio, sí. De Florencio, sí. Antes de ser de Florencio, foi nunca lle chamaban Constantino. E despois foi do tío Florencio. E aí ibades... Íbamos ali ao Moinho, había que levar ali o rá, para que o moeran. Claro. Había que ir a Ferrol, había que ir a Feira ao 13, non había carretera. Claro. Había carretera, había pasar por as boeiras, saltar de pedra en pedra, pois, mira, acababan de vender, e morrías de frío ali, era ali paradinha, porque era para as Navidades, ibas cos ralos. Unha vez saltou un ralo
levava as pernas amarradas, pero as alas não. Ele saltou-me da testa. Era a tenda de companheiras a estudar o acolher. É porque era saltar de pedra em pedra, tudo lama e alfa. Claro. Bueno, Eh, e mira como era que papá. Se lhe pedían este ano o monte para acabar para o ano, o seguinte. senón xa non chegaban a tempo. Cavaban ao mellor nunha finca e xa lle deixaban pedido outra para o próximo ano. Siguiente. Meu pai, Dios lo tinha no ceo, morreu de 86. Meu irmãinho máis novinho, que morreu, foi o que máis llorou, ele máis eu. Naceu e tiña un veciño cando morreu mamá. Madre mía. Tiña un veciño. Mamá puxo-lhe unha liña, unha fiebre con pulmonía. E dixo-lhe a veciña, que foron os que bautizaron a Alfonsiño. Mira, comadrinha, mira, dame polos meus pequeniños, que eu morro, porque me saltou moito o corazón esta noite. E morreu, pobrinha, tiña un meso pequeno. E o pequeno fomos-lo criando. E, sin embargo, morreu a primeira con 22 aninhos. E tiña 16 cando morreu mamá. Despois era eu. Despois era outra que morreu con 14. Despois era outro que morreu con 18. Despois era Balbininha, que durou tamén 22. Todos ao pulmón. Todos de pulmón. Ao pulmón, e logo. Bueno. E levábamos papá, levábamos ao especialista que había xunto ao parador de turismo. E aquel médico mandaba unha carta a don Eliseu, que era o médico que había ali na Concha, mandaba unha carta explicándolle o que había e o que nos tiña que dar. Pero non foi capaz de salvarnos. A mí salvaron, non sei por qué. A ti tamén estuveche maliña e Eu tamén tuve alfa de pulmón. e cuidoute moito o teu home. Cuidoume ben, Ai, sí. Eu a ele non lle puido valer, pero a mí valeume. Sí, señora. Pois mira, si te cuidou que ahora mismo... E tivemos 4 fillos, 4 fillos. 3 mulleres. Como se chaman? Lalita, que vive ali en Catabois, con Luís de Couci. Lalita, Mari Carme, Manola e Fernando. Fernando quedou aí no medio de todas as cativas. Fernando cerrou a porta. Cerrou a porta. A escola foron, Sí. Aí foron a escolinha e máis aprenderon un oficio. Mira, empezaba a ir a aprender a peluquera con Hortensia de Paulos. Empezaba. Mari Carme foi a bordar e a calcetar. E compramos unha máquina e todo para coser. A de calcetar comprou ela. A Lalita compramos a máquina tamén de coser, que foi aprender con unha costureira. E assim fomos eu, ao quedar, tuve o acidente que tuve. Manola non puido seguir. Bueno. Tiveron-lhe que axudar ao pai, que o pai estaba tamén traballando. Entonces, había que axudarlle a aguantar a vida. Viñamos con carro de erva e leña. As cativas quedaban para facer a comida. E fomos á erva e nos cargamos leña encima. E viñamos para a casa. E as máquinas, ele tiñanlle medo.
e non gli querían andar. Entonces dixo-me a min, mira, chama ti, que a min non me andan. E o camiño era fondo, e por aquí montes. Sí, nos valados. E a que quixera escapar non podía, non tiña onde. Empezan o trote, e eu alocaín, e da perna como quedou aberta, pasou a roda e trotou-me. É rápido que non foi por aquí, ia por aquí, non contou conto, Non. Eu tenho un mes colgada no hospital, estaba ainda en Ferrol, o hospital ese de... Estabas ali. Resulta que tiñanme, entrou unha jolla por aquí e saleu por aquí para enganchar unha pesa para tirarme polo hueso. Pero cando chegou a hora, chegou o médico para enyesarme. E dixo, mire, mi marido dice que hai que hacer outra radiografía antes de enyesarme, que estaba ele a mala moixa. E dixome, bueno, su marido lo de él y yo lo mío. Así, para el chispa vaya con él, que non creo que esteña. Enyesoume, pero o resto quedou montado, non? Que dali levou o meu home a outro que había enfrente a entrada das sindicales. Levou-me ali a outro médico e fixo-me unha radiografía. E queríame volver a romper e amañarme a ele. Eu non deixei por culpa da dolor que había. E así quedei coxiña porque quedou así montado. Quedou así. Quedei coxa. O da manhã eu nunca pon coxa, que vá. Sabes que esfollando no maízo, cantábamos. Madre, me quiero casar, que me pica el serenillo, cada hija condenada, mucho más me pica a mí. Empezó papá. Pero que me enseñó a cantar, muchacho. Ese cantar é cubano. Pois a costureira nos lo ensinou. Sim, papai, éramos capimas, estávamos na pila do maízo espalhando. E cantávades, claro. Sim, cantavam, era o que fazia, espalhando, cantar. Acordaste de algunha máis? Eu queria me casar, minha mãe não tinha roupa. Casa minha filha casa, com a perna tapa a outra. Essa também a cantávades. Minha mãe, por me casar, prometeu-me cantudinha, assim que me meu casada, dotou-me com a galinha. Essas eram coplas, verdade? Lo que sí era tener madre, aunque fuera de una silva, aunque la silva picara, era mi madre querida. Yo no sé qué tiene madre, las silvas del Camposanto, que cuando las mueve el viento parece que están llorando. Ah, mira, mira cómo te acordas. Todito te lo consiento, menos faltarla a mi madre, que una madre no se encuentra, y a ti te encuentro en la calle. ¡Qué bonita! La verdad, Es verdad. Sí, hombre, sí, bueno. Cantábanse moitas coplas desas, verdad? Sí, cantaban, sí. Cantábanse. A miña muller morreu, enterreina no palleiro, deixei un brazo de fora para que toque o pandeiro. Que instrumentos musicales tiñades? Pandeiretas, aí iban o Rinaldo. Sí. Tocan o Rinaldo.
Vean a Rinaldo, si lo quieren dar, que la Virgen pura lo viene a buscar. Sí, lo viene a buscar. E ibades coa pandeiretas? Bueno, E con pandeiros? Ou pandeiretas? panderetas. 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 E algo máis? Os homens cando iban por los reyes, iban os rapazes. Ajá. Levaban jaitas e tambores. Iban ao Rinaldo, pedían o Rinaldo. Iban disfrazados. Velo, esta é Manola, miña nai. Era tua mãe, esse? Sí. Esta é Lola da Rociña. Esta quen era? Lola da Rociña. Sí. Sí. Este Benito. Non pode ver. Este era o meu pai, o zurdo. Era teu pai. Sí. Este era o meu abuelo, o Roxo. Ese era o teu abuelo, Sí, o Roxo. Ai, sí. Bueno, Sí. xa non me podo acordar. Sona de moi... todos, no. Claro, isto é... Pois mira, vouche dicir o ano. Isto era... No 61, máis ou menos. Sí. No 60 ou por aí. E disfrazábanse así, iban por aí, por as casas. Xa choveu. E ti ibas disfrazada de mascarito por aí, ou non? De mascaritos. Ibas? Temos ido, sí, pero bueno, viñan tamén a nosa casa, sí. Unha vez chegou unha pandilla e eu sentada na lareira enchendo longaniza. E díxome Amelia, que a conociche, Amelia de Curro, que iba de mascarita. Sí, dime. Unha pandilla iban, entraron, de noite, claro. Eu sentada na lareira, enchendo a longaniza, e ela acercouse e díxome: ese traballo tamén o fixen eu ayer. E despois, cando me vía, recordábamos. Sempre. E Balbina do Cada, non sei se a conociche. Balbina non a conocí. Casada con Manuel de Felgueira. Sí, Balbina creo que hai unha foto por aquí. Que decía? Levaba un pichorrete talmente feito de madeira. Sí. Sí. Facíano de madeira. E iban por aí. Iban de mascaritos, unha pandilla. Era esta Balbina? E pois iría, era. Era Balbina. O mellor te acordaste desta foto, mira. Era Balbina do Cádamo, Balbina do Cádamo, verdad? Era esta. E mira, aquí está cos netos. Ai, claro. Vela, e aquí está co home. Ela máis o home, verdad? Sí, Manuel de E Felgueira. aquí están, velos, na casa de Balbina, en Santa Margarita. Sí. Acordaste? Ai. Esa non era Serafina de Santalla. Serafina de Santalla, sí. Serafina de Santalla. Este era Higinio, Ai. Macamen, este era o fillo, Óscar. Sí. Óscar do Muiño. Sí, señor. E Manuel. Manuel, E Lola. Esa. E Lola. Quen é? Lola. Lola. Sí. Pero Lola de Casamino, non? Non o sei. Ai, era o. Adelita Manuel. E A Lola. filla de Casamiro, a que casou con... Sería. Si ti mo dis, a min dixeronme que era Lola, eu aquí teño anotado. Era esta. A que casou con Carlos. A que cambiou con Carlos. O suegro de Macame. Sí, sería. Sí, a sogra de Macamen, sí. A sogra. Claro, a sogra de Macamen. Pois mira, xa sei algo máis desta foto, ves?
Non había luz eléctrica. Ai, si, eu... De pequeniña? De pequenininha, non. No. Había que un cantil de gas para ir á cuadra, e un cantil de aceite para a cociña, ou para arriba. Claro. Pero de gas, como a fumaba, era para ir á cuadra. E era o camiño. Claro. Despois empezou a ver a luz de carburo. A luz de carburo. Ai, sí. Ai, sí. Despois había a luz de carburo. Había que carregar de carburo. E iso non fumaba nem nada, se alumbraba, levaba a ponte para a cuadra, o ponte fores. Se era unha comodidade. Porque había que ir a mochilas vacas. Claro. Non había muxidoras. Nada, non había, que va haber, non. Había traballo, Había. moito, Moito. moito, todo, ama, todo. Desde pequeniña xa... Lavar a má, Claro. ir á erva, ir ao lindeiro, lindar as vacas. E poucas casas, verdad? Comparado con ahora. Bueno, por ali xa había, xa había, porque a nosa pejada a de Paquito. Estaban, están. Estaba a de Roberti. A de Roberti tiña tienda, e forno, e baile. Ai, sí. Nosotros cortábamos a carretera e andábamos de baile. A la xente máis fina iba ao de Roberti. E quedabache enfrente. Quedámonos a cruzar a carretera, nada máis. Nada máis. Nada máis. E os maiores salían a ir a escoitar a orquesta, Escoitala, claro, porque non tiñan iban. un cantor, o que era a pandilla dos orquesta, tiñan un cantor. E iban ali. E salían os de Paquito, meu papá, a escoitar afora a orquesta. Gustabache bailar? A mí moito. Moito. Bailabas ben. Eu daba. Pero si, gustábame bailar, Era a diversión que tiñades tamén, verdad? Era Era que había, bueno. Era o que había. xa. Si, gustábame baile. Poñeron cine, Máis si, tarde, no? máis tarde. E ibas? A faltar verte. E fuches ao cine? Algo si, pouco. E despois no verano, festas Sí, claro. de campo. E festas que había? As que hai agora ou había máis? Temos ido a Narón andando. Xa, claro. Toda a tarde, ao mellor ir a apañar ya para pagar o veciño. Era despois E unha hermana miña, a que era máis nova que min, quedaba na casa facendo o traballiño. Eu duchábame. E saben como me duchaba? Na tina onde caudaban as vacas. Había que lavar a tina e media lavada e meterte limpa a lavarte. E duchábame. Bueno. E preparábamos e íbamos andando a Narón. E temos ido ao Porto andando. Claro. E mira unha cousa. E que che iba a decir? Que festas había no Val? Como? Que festas había no Val? Pois había Santa Margarita, había San Antonio, había as Neves, había Baltar. Eran as que había, as mismas que hai agora. Eran todas entre julio e agosto. Claro. E en Santa Margarita acordaste de que houbera romería? Da Romanía, en Sí. Santa Margarita, Santa Lucía, sin que me acordo. Iban os romeiros, e levaban os trapiños, lavaban na fonte onde corría a agua, e colgaban os trapos por ali a secar. Os romeiros que iban da romería. Iban de romería. E para que os colgaban os trapos? Colgaban nas silveiras por ali. Porque era curativa, Porque lavaban de limpar. para limpar os ollos.
Sí, Los que iban... eran os que iban de fora da parroquia, sí. Esos iban, que iban para San Andrés. En San Andrés tamén. Claro, Eu tamén fun, sí. Eu tinha unha foto en San Andrés Sí. sentada no cruceiro. Sentada no cruceiro, que tiña escalera, tiña unha foto aí ali. Ojo. Entonces, ás festas gustaba ir, bailar. Sí, hombre. Aí sí que iba desde pequeniños, verdad? Era o que íbamos. Bueno, había que ir á misa primeiro. A donde? Á misa. Íbamos, Claro. E íbamos ao catecismo, cando éramos cativas. E cando tenía, ao mellor, 14 anos ou así, fóramos a unha cousa, como era na iglesia. É unha pequenininha, ainda vive, Morreu a irmã, mas o cunhado e os pais, ela ainda vive. Como se chamaba? Chamava-se Ricardo de Queira, ele. E casou com uma de todo curto, Josefa. E minha irmã, com a sobrinha, a irmã era pequenininha, pois tinha 6 aninhos. Prepararam-na para botar um verso à Virgem. E disse, aunque te sou pequenininha, e tenho pouquinha voz, nadie me deja dizer, viva la Madre de Deus. E acordo-me direitinho. E quedou-te toda a frase. Eu teria 13 ou 14 anos. Ela era pequenininha. Ela vive com a sobrinha. Claro, e isso foi Morreram os padres e quedaram na casa eles. Vivam junto ao forno de Ramon. Ali pertinho. E em que festa foi? Em que festa foi isso? Polas neves? Não, íbamos ao catecismo. No catecismo. Ensinavam-lhes para depois... Vale. De pequenos que queriam botar versos, sabe? Vale. E ti cantabas versos, non? A mí gustaba-me todos. Quen era o cura? O cura? Quen vos daba o catequismo? Como o Mário Xa. O Dom José. Non, xa era un Dom Celedonio. Despois Dom José. Despois Dom Ramón. Dom Secundino. Si, eu fun a Dom Secundino. Dom Secundino, moi bon foi, Eu era dos de Dom Secundino. Pobrinho. Botou moitos anos aí o home. Unha vez o meu home viña da casa de meu irmã. Meu irmã que viña a casa ali xunto á iglesia. E Dom Secundino estaba podando os limoeiros. E o meu home parou con ele. E dixo-lhe, oinches, queren levar unha bolsa de limos. E dixo-lhe o meu home, Dom Secundino non teño bolsa. E foi á casa e levou unha bolsa, botou-lhe, encheu-lhe de limos. E dixo-lhe, bueno, Dom Secundino, hasta que me enterro, o meu xa empezaba a estar enfermo. E dixo-lhe ele, si, ou ti a min. Non, eu, aunque usted morra, eu usted non enterro, pero usted a mí sí. Contou-me ele cando chegou á casa. E quedou-me aqui, sim. E cando se levaram? 3 aninhos. Levaram-se 3 anos. Havia 3 anos que morreu o meu e morreu ele. Morreu Secundino. E ele, para iso, botou un aninho malinho na cama. Estuve aquí no hospital. Bueno, no hospital, non sei se non estaba ainda en Ferrol. E resulta que...
A ele abriram como a quem abre um chino. E viram o que havia e cerraram. E ele, como era a cura de Meiraça, mas do Val, iba muita gente nele, da Meiraça do Val, pero não lhe deixavam entrar a gente. E a porta estava assim, a gente mirava assim. E aí ele, o pobrinho, quando via que o iam ver, tapava a carinha com o periódico. Non lle gustaba xa. E morreu o pobrinho com essa enfermedade doente. Xa. Iba a chorar ao bar da minha Mari Carmen, da que tomou ali, no As de Ouros. Isto é no 71, na catequesis. Aí está, Ai, aí sí. está. Ves aí? A ver, espera, ponches así mellor. Aí está, a ver. Poncho en grande. Velo. Ai, era esse, Aí era. está, Don Secundino. Ai, é louco, Isto era era este, sim. no 71. Don Secundino, Sí, pobre. señor, aí era de noviño. Pero teño máis, mira. Era Velo. todo ele, era. Mira que guapo estaba aí, que gordinho. Eso, E ali, era novo. nunha Manolito de Concha. Manolito da Concha. Sí, Sí, aquel. y este, Lolo de Angelita. Antonio de Caruncho, Sí, de negro. Antonio, corbata. Antonio de Caruncho, cal era? aquí. Non o conoces, eh? Ese, verdad? Vou che poñer en grande. Aí o tes. Aí o tes. E está tamén, mira, Luis de Paquito, Luis de Paquito, e Ai, despois sí. aquí, non sei, Toñito da Concha, Toñito sí, que está aquí. e despois os da E o atrás. de Este é Odés, Luis de Graña. Luis de Graña, É verdade. Claro. e o 9 este, Ese Luis de... Luis de Graña, e o verdad. 9 Pepe de Perves, pero estos non sei quen son, O que está aí estos non teño nin Ese idea. Pepe de Perves, que está escondido. Estos non sei quen son, No. esos Ahora, tres. eses outros son... Nadie o sabe, o mellor eran de fora, ou sabe Dios. Claro. Pero bueno, aquí está Don Secundino. Aí Ai, Don de Secundino, noviño, O meu cura. E o meu é fillo. tal como era, Sí, é verdad. Non hai, xa penso que non hai. Son eu a máis velha. A máis bella, penso que sí. Son eu velhinha, nunca pensei chegar aquí. Bueno, pois xa... Pero se non contaba chegar a ten, home, que vai contar? Bueno, era mal porque era moi esclavo. Era todo moi esclavo. Bueno, aquí... Por máis fame do que había non. Claro. Porque papá tiña moito, traballaba moito, pero tiña moito para comer. Moi ben. Mataba o chino polo carnaval, un chino gordo, grande, e era carne que sabía, porque o chino era mantido con farinha, con berzas, con erva, e os lavallos que había da... E sabía a carne mellor que hoxe. A hoxe non, a carne Non sabe non, como non. A min polo menos non. Non me saben como que va. E bueno, así era a vida. Foi cambiando. Sí, Cambiou tanto como cambiou o día máis a noite. completamente. Porque xa ves, teñen todo. Ahora hai de todo. Todo. E queixanse, verdad? E queixanse que non están contentos. Me cago na luna. Flojaba de rodillas. Esa casada, un balde de agua e os trepazos de corda. E de rodillas, flojando. Acababa aquel tramo. Había que cambiar a hoja. Outro. Todo de rodillas. Cando acababas, sangraban máis. Alergia, estropajo, comía chamar. E había que trabajar de rodillas. E na casa, cando eras pequena, o suelo era de terra. Sería. Era de terra menos a lareira. A lareira, O que era a lareira, non. Ese era de era de pedra. pedra. E despois o resto de madeira. Ai, sí, arrematou no madeira, Madeira. sí. Teño subido
levar a escada e subir os fallados para limpiá-los. Levava um cesto cativo, e a escova é uma pala, tapava o faiado e botar com a pala no... Era onde chamava como foram colher. E de que facíades as escobas? Ai, havia escovas. Había xa, Xa, sí. porque antes facían Para a cozinha, ao mellor, de xesta. de xesta, claro, facíanse de Sí, xesta. para a cozinha, para baixo. Pero por onde havia escovas, Había, xa sí. tiñan escobas. E viñan as de cedeira. Viñan coa camioneta cargada de xurelo e de grandes. E deixaban unha pila diante da casa de Roberto, unha pila de xurelos, e a xureleira iba co cesto a vender, e dicíalle a doña de Roberti, chamaban a señora María, que lle venderan. Cando a xente que iba ali, vendíalles a tía María. Bueno. En San Mateo xa a de Álvarez, despois na da Concha, despois na da Roberto, despois na de Pancho, despois na de Paco das Penas, despois na de Pancho da Brañeira. É, sí, Había moitas. a miña tienda, sí. Eras boiña, eras boa. Era, ai, non sei, eu que sei. Ou eras traste. Tamén era boa, pero foi máis ou mellor eu que sei. Eu que sei, ó. Pero para os teus pais, eras Ai, boiña. sí, para meus pais era boa, logo, non iba a ser. Acordaste moito deles? Ai, sí, boa, acórdome, sí, que me acordo. E meu irmão Alfonsinho, que só o mellor conocíchelo, Non o sei. casou con Antonia da Rufina. Ten a peluquería que hai no val ali xunto á iglesia. É dunha filla. E ese foi o máis noviño. Minha irmã foi o que máis durou. E preguntábame se non nos quedaron a foto da mamá, que ele non a conoceu. E non nos había. quedaron, non. De papá si teño. Tes. Pois gracias por este tempo. Bueno, Teño que volver o día do cumpleanos.